Ola, son Frei Francisco Izquierdo Tavira, conquense de nacemento e bispo e señor de Lugo, consagrado en 1748. O Concello e o pobo de Lugo puxéronlle o meu nome a esta porta que se abriu en 1888 en agradecementos e memoria das obras que eu fixera na cidade, nas que investín unha gran parte das rendas do meu bispado. A obra da que estou máis orgulloso pola súa grande utilidade pública foi unha nova traída de augas. Reconstruín e mellorei os restos do acueducto romano, captando uns mananciais nun sitio que lle chamaban o Castiñeira, e mandei facer varias fontes na cidade para que a xente puidese ir a elas a auga, como se facía daquela. Unha desas fontes podedela ver aínda na Praza do Campo. A porta que leva o meu nome abriuse para dar paso ao cárcere civil do partido xudicial, un edificio moi singular construído extramuros a finais do XIX, segundo o proxecto do arquitecto Nemesio Cobreros, con armazón de ferro e disposición semicircular, pois era o que daquela chamaban cárcere panóptico, porque se podía vixiar todas as celas dende un só punto de observación.